todas e a todos máis unha vez. Após quase 2 meses desaparecido, vou facer un novo vídeo comentando un pouco o que estou a facer agora. Como tiña xa há bastantes anos abandonado informática, estive a estudar informática na Coruña, depois abandonei iso e estudei filoloxía inglesa e galego-portuguesa e sempre, pois iso, gostei de moitas cousas relacionadas co mundo da informática, por exemplo, a questón do deseño 3D e todo máis, que xa teño mostrado aquí algunhas cousas. Vou facer máis cousiñas, non sei se mostrei o meu último deseño, penso que sí, da guitarra eléctrica que estaba a facer, tipo Telecaster, que xa está quase pronta, estou agora preparando xa os últimos detalles, mas vai a cousa devagar, porque estou tamén agora acabando de corrixir os documentos do doutoramento para enviálos e defenderlos este ano, que xa é o último ano. Teño de me inscrever agora en outubro e depois entregar e defender. Entón estou xa coa parte do estudo introdutorio, 115 páxinas, que xa quase o teño pronto. É só fazer algunhas correccións. Está dividido en 7 puntos, xa estiven a ver os 2 primeiros, o último é de anexos, entón, en fin, eu calculo que neste próximo mes debería ter todo corrixido e enviado para a directora do doutoramento, para que me diga se xa está tudo ben, se xa está todo pronto para entregar. Se callar ainda teño de facer unha modificación máis, mas espero que sexa mínima. En fin, continuando coa questón da informática. Sempre tive vontades de facer un programa que me permitise pois facer pesquisas nas cantigas medievais e este tipo de cousas. Como podedes ver aquí, esta é unha das páxinas máis coñecidas en que se pode hacer as cantigas medievais da Universidade de Lisboa, a Universidade Nova de Lisboa. E entón aquí as persoas poden facer pesquisas pois de cantigas por persoa, por trexos, en fin, moita cousa, non? E aquí estarían os cancioneiros e poderíamos ter acceso ás fotografías e tudo máis, né? Entón a miña idea basicamente foi pensar, e non podería facer unha aplicación, un aplicativo, como dirían no Brasil, que me permita facer as pesquisas dunha forma máis rápida, sen ter de estar navegando así en todas estas cousas que ten por aquí, algo máis rápido e simples, nada do outro universo. Entón comecei a facer un curso de Python, que está por aquí, que é unha linguaxe de programación. Recomendo esta páxina, py4e.com, e aquí pois há varias leccións que están colocadas, non é? Varias aulas en vídeos de fácil acceso con diapositivos ou slides, como dirían no Brasil, e depois exercicios e quiz. Entón está bastante ben. Para quen entender inglés, isto non ten dúbida, dá para aprender moita cousa. Entón estiven a rever das cousas que eu xa sabía e pois iso, refrescar e aprender mellor, porque tiña cousas xa, está bastante esquecido. E comecei a facer isto, entón comecei a facer un programa que me permita navegar nas cantigas. Entón, teño por aquí xa, vou vos mostrar, vou abrir directamente co Python. Bon, este sería o programa, non? Sería algo simples, o noso cantar, cantigas galaico-portuguesas.
E aquí teríamos a presentación, pesquisar por trexos, pesquisar por trovador, referencia, xénero, listar cancioneiros, trovadores, cantigas e trovadores con cantigas, non é? Teríamos todas estas opcións. Só escrever o número que aparece aí, a opción, e xa con iso iríamos, pois eu que sei, a presentación. Entón aquí, pois información sobre o proxecto. O programa destina a facilitar a pesquisa e o estudo das cantigas, tal. Se quisermos, por exemplo, ver, pois, pesquisar por trexo, non? Damos no 2, pesquisar por trexo. Dixite o trexo ou palabra a ser pesquisado. Pois, eu que sei lá, pois colocamos amor. Entón, aquí aparece que teño 35 cantigas en que aparece a palabra amor, non é? Entón, temos aquí a listaxe con todas elas e cada unha ten asociado un número, non é? Entón, por exemplo, 1. O 1, título, Deus, meu Señor, se vos prouguer. Autor, Vasco Praga de Sandín, de tipo amor, a cantiga. Xa sabéis, supoño que moitos xa saberán, porque xa terán estudado, non é? Que as cantigas medievais poden ser de amor, de amigo, de escarnio e de maldicer. Depois hai xéneros menores, pastorela, etc, etc. Bon, en fin, non é para dar aquí unha lición de literatura medieval, mas para termos unha idea. Entón aí xa iría iso, ou se non se souber o xénero, pois xa iría xénero indeterminado ou algo do tipo. Entón aquí temos as referencias, que A1 BN91, que son os cancioneiros, non é? Cancioneiro de axuda e Biblioteca Nacional, BN. E cualquera das dúas referencias é para a mesma cantiga. Entón, por exemplo, se colocamos no programa, dixite un número a cantiga que quer ler, damos no número 1. E entón xa aparecería a cantiga, non é? Título, autor, tipo, referencias, o texto e explicación, non é? Entón, pois, teríamos aquí toda a cantiga, explicación ao trovador, pede a Deus que lle conceda a graça de non viver máis, pois, enquanto viver, nunca poderá a mágoa que ten no corazón. Tal. E damos así, a seguir, e aquí pois, podemos facer o mesmo, facendo pesquisas con outras palabras, etc, etc. Por referencias, se queremos, sei lá, pois, axuda, a segunda cantiga de axuda, pois, A2, e aí xa nos aparecería a cantiga. Depois tamén podemos listar todos os cancioneiros, por exemplo, colocamos aí, non é? Pois, axuda e Biblioteca Nacional. Por agora só aparece isto, por qué? Porque teño un arquivo que é a base de dados, en que están guardadas as cantigas todas. Entón, pouco a pouco vou introducindo novas cantigas e depois o programa vai contando, vai contabilizando e coloca o número de cantigas que teño. Neste caso, como moitas do cancioneiro de axuda tamén están Biblioteca Nacional, pois aí vemos que o número é prácticamente a mesma cousa. E isto que me permite é ter como un seguimento, non é? Un tracking do que teño xa armacenado. Que, na verdade, non están por completo aí. Acho que agora mesmo debo ter tipo 30 ou 40 cantigas, máis ou menos. As outras somente teño o título, o tipo, quer dizer, tudo menos o texto, que ainda non coloquei, porque para colocar o texto dentro da base de dados há que modificar o formato para que o programa consiga lelo. Con isto quero dicer que os espazos que há entre liñas, por exemplo, non é? Onde acaba un verso, onde comeza outro, iso há que indicalo, porque o programa perceba iso. Entón, iso todo debe ser editado. Entón, fixen todo este asunto e, bon, en fin, por agora teño iso. Por agora teño estes trovadores que estarían no cancioneiro de axuda, que é o que estou a introducir, e depois iría ampliando. E xa depurei o código para, se a persoa coloca números, letras ou cosas indebidas cando se está a pedir outra cosa, que o programa non estoure. Entón, en principio, o programa está completamente depurado. E cando tiña dúbidas, acudía a famosa inteligencia artificial dicendolle, oye, teño este problema, se caso non souber resolvelo, por exemplo, sei lá, pois, há cousas fáceis de, pois o programa fala, tipo, falta unha vírgula en tal liña, entón pesquisas, vas, busca, onde que está a liña? Aquí, tal, falta unha vírgula, colocas a vírgula, pronto, xa está arranxado o problema. Mas outras veces había outros problemas que non sabía resolver, porque non tiño práctica, obviamente, mas, grazas á inteligencia artificial, conseguín depurar o programa e, en fin, ficou todo ben.
Agora, o que estou a facer é criar un app, un aplicativo ou aplicación para o telemóvel, o celular, como quixen chamar. E estou tomando como referencia a páxina do meu profesor Manuel Ferreiro, da Facultade de Filoloxía, que é esta, Universo Cantigas. Entón, estou tomando isto como referencia e utilizando para criar unha app. Depois xa lle mostrarei a ele para ver o que opina. É simplesmente unha práctica. Non teño así intención de nada en especial, mas pensei, vou tentar aprender como é que se faría un aplicativo. E entón aquí, como podeis ver, tería xa como se vería no celular. Aquí poderían escrever a palabra pesquisar, depois este sería un botón que abriría un menú, este G sería pois, o botón para abrir o glosario, ou así o pensei eu. Aquí teríamos o logo da páxina, etc, etc. Por agora é só unha cousa moito básica, e vou colocando moitas anotacións, moitos apuntamentos aquí por un lado e por outro para saber o que estou a facer, porque depois pasa un tempo e esquezo iso, porque non traballo moito co código, mas é moito interesante. Neste caso, cando se cría un programa informático no computador, non teño de ter en conta tantas cousas, non é? Cando estás creando unha app, pues, debes saber de que tamaño vai ser o celular, se vai ser para Android, se vai para ser para iPhone. Depois há moita questón iso, de localización no espazo, de criar stacks diversos, verticais, horizontais, de altura, para que as cousas fiquen no lugar certo, en fin, unha loucura. E isto é o que estiven a facer últimamente nos meus tempos vagos, porque, non sei, fiquei interesado neste asunto e vou avanzando pouco a pouco e traballando niso. E nada, e esperar que agora en setembro pois me avisen para continuar con as substitucións e a ver que acontece. Por enquanto, comecei tamén a estudar para auxiliar administrativo, porque nunca se sabe cando van sair os exames do concurso público de portugués e ante esta dúbida pois non podo estar parado. Teño de facer algo e, por tanto, o que vou facer é prepararme para auxiliar administrativo. Non estou a encontrar outra saída e é o mínimo para conseguir unha estabilidade e un diñeiro fixo sen estar sempre ás voltas e pensando, vanme ligar para unha sustitución, non o van facer. E é bastante cansativo no sentido de incerteza, non é? De non saber o que é que vai acontecer. Mas, en fin, iso. Este é un breve resumo do que estou a facer últimamente. E nada máis. Un grande abrazo para todas e para todos e vémonos no próximo episodio. Chao.